A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informou na súa última actualización que o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 16.933. Deles, 3.246 son da área da Coruña, 2.131 da de Lugo, 2.057 da de Ourense, 2.023 da de Pontevedra, 3.343 da de Vigo, 3.096 da de Santiago e 950 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos, 29 están en unidades de cuidados intensivos, 391 en unidades de hospitalización e 16.513 nos seus domicilios. Polo de agora en Galicia, hai un total de 483.012 persoas curadas, rexistrándose 3.118 falecementos.